A pregunta que ten que responder o señor Feijó é en calidade de que vai á conferencia de presidentes de Palma. Vai como presidente da Xunta ou vai como candidato a presidir o Partido Popular? Realmente a sensación que dá é que esa conferencia non é máis que unha meeting máis da súa campaña electoral interna, e isto lévanos a unha segunda reflexión. Como é posible que coa que este caendo o presidente da xunta se marche a facer campaña electoral durante unha semana por todo o Estado español? Os galegos e galegas non lle pagan por iso. Temos a un goberno incapaz de darlle solucións aos problemas de país e a isto súmase un presidente ausente.